Vale, este é un pequeno videotutorial para explicar como traballar nun documento colaborativo para desenvolver a proposta de Proxecto Cárcere para o Concello da Coruña, para a concorrencia competitiva que sacou o Concello da Coruña, vale? Primeiro de nada, explicar un pouco que o que temos diante, que é un documento colaborativo que é un PAZ, pazimaginaria.org, onde están subidos todos, e a través do cal podemos traballar varias persoas á vez no mesmo documento. Se vos fixades, é moi semellante a calquera documento de texto. Na parte de arriba aparece o título do texto, despois aparecen, pois, se queremos poñer algunha parte en negriña, en cursiva ou subliñado, tamén podemos editalo desta maneira, ou incluso riscar un texto que queremos eliminar. Despois podemos poñer puntos numerados, tabuladores, poñer unha lista, poñer unha sangría a dereita ou a esquerda, facer ou refacer ou desfacer, e borrar un pouco quen fixo cada cousa, vale? Tamén nos permite pois editar o tipo de texto, calqueira documento de texto tamén nos permite facer como edición do estilo do texto. Aquí neste punto sería o tamaño da letra, se queremos facer letras máis grandes e letras máis pequenas, e a dereita pois o tipo de letra que usaremos, vale? E tamén a cor, se queremos usar outras cores que non son a cor negra, vale? Por defecto. Ben, despois tamén nos permite pois engadir novos comentarios, o texto que se asiste a través desta ferramenta, engadir un novo comentario na selección, e a través dos comentarios que existen, pois nos permiten respostar ou xenerar como un debate a partir de comentarios que existen, vale? Despois, algo bastante interesante é, por un lado, que unha vez que accedemos a un documento colaborativo é importante que identifiquemos quenes somos. Para eso, aquí no lado dereito mostra os usuarios que están actualmente no PAZ, no documento. Entonces é importante que cada unha das persoas pois poña unha cor para identificarse e un nome, vale? Pois podemos poñer a cor que queiramos, unha cor e un nome para, se outras persoas están polo documento, que identifique que parte fixo cada quen, vale? É importante poñer o nome para saber quen está editando en cada momento, vale? E agora vos explico un pouco como crear documentos novos e como enlazar uns documentos a outros para desenvolver esta proposta, vale? Eu vou, neste momento, o documento que existe son as bases do Concello, cos comentarios que fomos facendo entre todas, e un pouco coas cousas subliñadas ou comentarios que aparecen ao final, vale? Vou crear un novo documento e vos vou explicar como se fai para crear un novo documento. É bastante sinxelo, o único que temos que acceder é paths.imaginaria.org, e aquí lle poñemos o nome a ese novo documento que vamos a crear. Vou poñer documento proposta PC, vale? Entonces, unha vez que lle poñemos nome ao documento, lle damos OK, e nos vai a crear un documento totalmente valeiro e limpo para empezar a traballar, vale? Acabo de crear este documento. O documento para acceder é paths.imaginaria.org/p/documento/proposta/PC, que é o nome que lle pusemos. Hai que modificar aquí o título tamén, que en principio non modifica a vez. E aquí teríamos un documento totalmente en blanco para empezar a editar, vale? Eu o que faría neste documento en blanco que acabo de editar é crear os puntos que vai a ter a proposta que presentemos ao Concello. Estos puntos é o que nos permitirá a cada un dos grupos de traballo ter un path específico no que traballar, non? E despois, a través deste documento matriz ou documento raíz, poder acceder aos diferentes paths e poder ver un pouco no que están traballando os outros grupos, vale? Se vos fixades, xa estou registrado como Alberto, como cor vermella. Cando entredes, poñede a cor que vos apareza, o que queirades. Agora mesmo non sei todos os puntos a
a tratar, os deixo máis ou menos comezados, e a partir de aquí, pois, como un documento colaborativo e aberto, pois calqueira pode entrar, ordenalos a súa maneira e demais. Incluso pode borralo en calqueira momento, e non se preocupe por borrar cousas que hai, porque existe un historial de cambios, e incluso te permite tamén facer unha descarga a un arquivo, vale? Ou incluso subir un arquivo de texto xa previamente traballado, vale? Entonces, vou crear estes puntos, e agora vou facer tamén unha ligazón ao documento que temos antes. Como facemos unha ligazón a un documento que xa está creado, vale? Por exemplo, nas bases do Concello temos aquí un documento creado cos comentarios das bases do Concello, vale? Se vos fixades, temos unha URL que vamos a copiar e cando accedemos aquí ás bases do Concello hai unha ferramenta que para poñer vínculos, que ahora non atopo. Aquí tamén te permite facer unha serie de configuracións, incluso permite crear unha especie de audio-video chat. En principio non vamos a usar, pero se podería funcionar. Vamos a darlle aquí no de compartir este path, vamos a copialo e vamos a pegalo a continuación. Vale, e aquí xa clicando podemos acceder á proposta anterior, vale? Vamos a compartir tamén este e vamos a facer que os documentos estén uns enlazados con outros. Vale, entonces, a partir de aquí, que é o que debe facer un pouco cada grupo e traballar? Pois, por un lado, acceder a paths.imaginaria.org, crear o nome do espacio da proposta que vai a traballar dentro do grupo. Unha vez creado ese nome desa proposta, entrar nese nome desa proposta, darlle neste botón que é compartir o path, copiar a URL e poñela a continuación do documento da proposta, é dicir, se fora despois da introducción, pois sería aquí, e introduciríamos a introducción, e así cos diferentes documentos. Entonces, o que nos permite poder, a través deste índice, acceder aos diferentes documentos creados, vale? Entonces, ata aquí un pouco a explicación, calqueira dúbida ou si me preguntades e vos explico, vale? Moi ben.